Por quinto ano consecutivo e debido tamén ao éxito de edicións anteriores, Amicos volverá a sacar á rúa o seu calendario solidario. Faino coa finalidade de recadar fondos para os programas que desenvolve a entidade ao longo do ano, pero tamén para ensalzar a capacidade de integración laboral das persoas con discapacidade intelectual. A recaudación que se consiga coa venta deste calendario irá destinada este ano ás becas para dar atención a personas con discapacidade huérfanas en situación de desprotección. O ano pasado recaudáronse casi 3.000 euros que foron destinados a cubrir as necesidades do centro residencial. Dar las gracias a Amicos por contar siempre conmigo para hacer este trabajo. Y bueno, si lo pasé bien, siempre lo paso bien con ellos, siempre lo paso bien, siempre me río, hay de todo, siempre hay el mismo de siempre que le gusta salir en las fotos, pero eso, y claro, después es improvisación siempre, casi siempre, improvisación, porque con ellos es muy, muy difícil no improvisar, porque vas buscando una cosa y al final aparece otra. Y esa otra segunda seguramente siempre es la mejor. Precisamente as fotografías que aparecen no calendario están protagonizadas polos propios usuarios da entidade e foron realizadas nunha ducia de negocios da comarca que quixeron colaborar coa iniciativa. Combustible Puebla, Isabal, Grupo GBKO, Digar, Seguros Bilbao, Maraguiño Turismo Náutico, Serdeco Contratas, Talleres Usavila, Conxelados Piloño, Río Blanco, Casais Ferretería e Hispania Protección e Seguridad. Ademais de financiar este proxecto, foron un escenario para facer o noso calendario nos sitios donde escenificaron as diferentes profesións que desenvolven estas empresas na comarca. Os calendarios xa están á venda en dúas versións, tanto para parede como para mesa, a un prezo de 3 e 2 euros respectivamente. Para adquirilos, as persoas interesadas poden achegarse ata algún dos centros de Amicos, tanto no Centro de Atención en Comoxo como no Centro de Educación Especial de Oleiros, así como tamén nas propias empresas que colaboran coa iniciativa.